Xa está no Museo de Pontevedra a histórica obra de Castelao A derradeira lección do mestre, un cadro que o ilustre galeguista pintou na memoria de Alexandre Bóveda e das vítimas da represión franquista. Veu a Pontevedra tras un acordo asinado entre a Deputación e o Centro Galego de Bosaires. Na inauguración estiveron presentes representantes do Concello, da Deputación, da Xunta, pero non acudiu Amalia Bóveda, a filla do dirixente galeguista asasinado polos fascistas en agosto do 36. De contado vai nos explicar por qué. Amalia, que tal? Moi boas. Boas tardes. E grazas por pasarse de novo, pola ferida aberta no 36. Vostede dicía que non podía estar ali por coherencia, non? Por que, Amalia? Por que non quixo estar ese? Porque non se pode acompañar a quen con seus votos e actos e pactos diarios negan a realidade histórica e institucional do que ese cadro representa. Claro, porque dan mostras moitas veces desa incoherencia, non? Vostede dicía, non, que eses mesmos representantes políticos que agora presentan esta exposición a bombo e platillo néganse, por exemplo, a institucionalizar o 17 de agosto como Día de Galicia Mártir, non? Efectivamente, non só eso, sino que primeiro o que fixéramos unha petición. Fíxose a petición a todo tantas veces negarono sempre entón vou estar ali facendo que me fan gracia, non me fan gracia ninguna, moléstame. Incorporamos a esta charla a Ernesto Vázquez Rey, secretario da Fundación Alexandre Bóveda, que tal? Hola, boa tarde. Que xestións houbo entre a Administración e a Fundación Alexandre Bóveda relacionadas con esta exposición da derradeira lección do mestre en Pontevedra? Pois houbo varios contactos, se nos expuxo a necesidade de facer xeiras de actividades ou o que nós quixésemos alrededor do cadro. Debemos dicir que en todo momento o Museo de Pontevedra e, bueno, neste caso a súa directora Ángeles Tilbe, que é a comisaria desta mostra da derradeira lección do mestre, pois estivo moi preocupada de que o cadro, sobre todo, se expuxera no seu contexto, que se explicase exactamente que era Alexandre Bóveda o que se hacía nesa pintura e que as obras, digamos, menores, non, que estiveran alrededor dese cadro grande, de grande formato, estivesen en relación a Bóveda. E así, bueno, expóñense os orixinais do Sempre en Galiza, o manuscrito do propio Castelao, e ademais pois, unhas follas de xornal da Argentina do ano 45 onde se presentou ese cadro ali na Diada dos Mártires Galegos o 17 de agosto do 45. E entón que foi o que máis vos incomodou por parte da Administración? Incomodounos un pouco a doble vara de medir, non? Un pouco viñamos destes premios pontevedreses de honra, onde Amalia recibía ese premio pola traxectoria, non? Na defensa da memoria histórica e da memoria do seu pai, e donde o propio presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pois un pouco, vamos a dicir que insultou, non? A propia premiada, dicindo pouco menos que quen matara a Bóveda fose un fascismo de esquerdas, non? Equiparando ambos bandos ou facendo unha sorte, non sei, de equidistancia rarísima, que nos pareceu que non, vamos, que non procedía en absoluto. Isto tamén provocou que a propia ausencia de Amalia, explicada como se fixo públicamente, bueno, acabou dando que o presidente da Xunta estivera na inauguración da derradeira lección do mestre e non abrir a boca, non tomar a palabra para facer un discurso, porque calquera cousa que pudera decir iba a resultar fatídica, entón optou por non falar. Percibides que está aumentando esta equidistancia, este branqueamento por parte sobre todo da dereita galega e española relacionada ca memoria? Sí, pero porque se cambian os paradigmas, porque se intenta sempre contar a historia ou retallar da propia historia elementos que para eles distorsionan, non, no discurso político. Entón é moito máis fácil dicir que dá o mesmo un totalitarismo de esquerda ou de dereita cando, pois no caso de España ou no caso de Galiza, non existiron, non? Entón, claro, se as cousas as contas distorsionadas ou como marcos xerais en entrar no concreto, non? Pois claro, acaban pois converténdose un pouco todo no mesmo. Dígame unha cousa, Amalia, para unha persoa como vostede, que é vítima directa ao final da barbarie franquista, non, que lle arrebataron o seu pai antes de que vostede nacera, non? Que é peor, o silencio, o esquecemento ou esta terxiversación e manipulación da memoria? Para min é malo as dúas cousas, porque o silencio moitas veces tamén tes que aochar a cabeza porque mirante así un poquinho de lado.
E por outro lado, pois que sempre estamos non e que Claro, eu non sei se teme que a utilización que poida facer a dereita da memoria histórica democrática e de figuras pois como por exemplo como a do seu pai, como do propio Castelao, teme os efectos que esa mala utilización pode provocar na sociedade, esa manipulación da memoria de persoas tan destacadas da nosa historia. Pois sí, temos moito persoaxe en Galicia para sentirnos orgullosos deles, pero eles parece que non son galegos, que todos son agora ademais únense con vos e cada vez xa non hai nin dereita nin esquerda, aquí hai a ver o que podo coller cada quen. Neste caso, afortunadamente, temos a Amalia Bóveda, a memoria viva ao final, non? Do que aconteceu para explicar ben as cousas, non? Pero quizáis sería necesario, Ernesto, facer tamén máis pedagoxía nas escolas, nos medios, para que queden, para poder explicar con máis claridade que foi o que aconteceu no 36. Por suposto, unha das asignaturas pendentes que dende a Fundación temos e ademais foi un acordo tamén que se adoptou non hai moito tempo no seo da Fundación é realizar unha unidade didáctica para explicar nos coles, nos institutos quen foi Alexandre Bóveda, que foi o que fixo, centrarse sobre todo iso na súa labor como funcionario e como político economista galego e a súa visión non un pouco universal que o levou a facer esa arquitectura non do Estatuto de Autonomía. Para nós iso é fundamental. Vostede no comunicado que enviaron os medios de comunicación antes da inauguración da exposición, ela dicía que, bueno, que está un pouco enfadada, non, cos responsables políticos, pero non neste caso co Museo de Pontevedra como institución, non? É unha cousa, son críticas que se dirixen sobre todo representantes políticos, non, Amalia? Non, eu sí, porque eu de nós en Pontevedra xa estemos en Pontevedra, en Pollo, eu en Ourense, en algún concello máis, xa está institucionalizado o Día de Galicia Mártir. Claro que sí. Pero, en cambio, o que pretendemos é que sexa a Xunta a que o reconoza. Claro. Foi ou vai ir ao museo a visitar a exposición? Non, vou o día 10 ás 12 da mañán e vou a estar ali soa con o cadro, porque a directora do museo, que é un encanto de persoa, e toda a xente que está no museo traballando e demais, pórtanse moi ben, comigo son la mar de atentos. Claro. Xa me dixo que ese día, cando vaya eu, que non vai estar ninguén ali, non vai haber visitas programadas. Moi ben. Vostede, a primeira vez que viu o cadro, que sentiu, Amalia, recorda? Non, o cadro eu xa se coñecía, porque eu teño todo o de Galicia Mártir de Castelao, teño todo lo de la guerra e todo, teño todas as fotografías de Castelao. Claro, pero velo así a gran formato é outra cousa, non? Bueno, en formato grande, bueno, parece que donde máis me emocionei foi en Ourense. E en Ourense tamén estaba Valentín comigo, pero ese día o pobre estaba maliño. Pero en Ourense sí me emocionou moito, porque en Ourense foi acollida, a pesar de que Baltar era do PP, pero acollernos la mar de ben. Nese cadro vostede ve reflexado de algunha forma o espírito do seu pai? Pois sí. Vexo que hai un persoaxe que deu a súa vida por defender a vida de todos os galegos. En agosto vanse cumprir 90 anos, non, dese vil asasinato a mans dos fascistas na Caeira. Malia, ao paso do tempo, supoño que esa data segue estremecendo a unha, non, Amalia? Non sempre. Non só esa data, senón que a vida túa sempre está, a ver, que che digo, vai en línea directa con o que pasou. Toda a súa vida está condicionada por aquel episodio, non? Efectivamente, non pasaba na palabra condicionada.
A miña vida está condicionada polo que pasou. A miña e a de meus irmáns. Foi sempre unha cousa que nos marcou. Desde logo, todos os anos se lembra a figura de Alexandre Bóveda, tanto ese día como outros días, non? E vostedes tamén, como familia, pois intentaron movementos para reparar a memoria do pai, non? Pero teñen algunha espiña cravada, Amalia, algo que lles gustaría que se fixese pola memoria de Alexandre Bóveda que ainda non se fixo? Hai tantas cousas que eu quixera que lle fixeran. Pois simplemente ter un museo onde podamos ter as poucas cousas que quedaron de meu pai, e que casi hubiéramos logrado cando en Pollo se vendeu o Pazo de Besada, e que había na entrada había unha casiña e decían que nos iban a dar unha parte para que puséramos o museo. E bueno, non se fixo nada, pero sí, eu teño unhas cousas del, moitas. Teño unha habitación que é unha preciosidade, que durmo con eles todos os días, e cando non durmo, pois veo reflexado como se estiveran ali eles a meu carón. O seu pai e a súa nai, non? Pois igual algún día, Amalia. Pois sí, non sei se eu chegarei a ver. Esperemos que sí. Non sei se chegarei a ver dúas cousas polas que miña nai sufría moito. Por eso, porque non o suízo que non o anularan. Porque é moi triste cando colles a ver como é, un certificado de defunción que te dicen que foi pasado polas armas. Por qué? Por qué? Que fixo el? Que fixo el contra o Estado? Non fixo nada. Simplemente loitou porque Galicia estivera donde debía de haber estado sempre, que nunca estivo. Os galegos sempre estuvimos bastante masacrados. O 17 de agosto, como decía antes, cumpriránse 90 anos, non, do asasinato de Alexandre Bóveda na Caeira. Non sei se dende a Fundación tedes preparado algunha actividade especial para ese día ou para este ano no que se cumpren os 90 anos do golpe. Pois temos unha actividade especial que ademais creo que vai ser moi emotiva porque, como sabes, existen as cascas de Piñeiro, do Piñeiro contra o que se fusilou a Alexandre Bóveda, que Amalia Álvarez gardou durante toda a súa vida en secreto. E agora que sabemos que as temos na Fundación, imos facer unha actividade precisamente con esas cascas de Piñeiro e a propia Amalia Bóveda diante do cadro, non diante da instalación da derradeira elección do mestre. Non sei se nos podes adiantar algo, non? Eso é secreto en total, non? Pois mira, de momento é un pouco segredo, eu adiantaría xo encantado, pero de momento non o podemos desvelar. Non pasa nada. Ernesto, pois moitísimas grazas polo labor que realizades e por pasarte tamén pola Feria Aberta no 36. Grazas e unha aperta. Moitísimas grazas a ti. Apúntame aquí a Amalia, que grazas tamén a Valentín, que efectivamente iso non nos acompaña, pero que tamén forma parte deste trimonio que temos aquí montado. Claro que sí, unha aperta tamén a Valentín desde aquí. Grazas aos dous, unha aperta. Graciñas a ti por chamar. Moitísimas grazas. Adiós.